Moi boas. Continuamos con este toque maravilloso de pandeiro de 4 esquinas, pandeiro cadrado, ou adufe, como se chamaban dende o século XIV atrás e lle siguen a chamar en Portugal. Con este toque maravilloso das cortellas de Soutomaior de Dona Maruja Grande Sobral, imos analizar neste seguinte vídeo como faríamos o corte, un pequeno corte, un pequeno salto que derivaba e determinaba e daba aviso ao baile para que aquel punto xa rematara, tiramos despois a roda e despois da roda, cuidado, que ven outro punto. Isto distribuiríase da seguinte maneira. Primeiro toque para cantar a cantiga, despois o toque dobre, que aínda non o vimos, para que a xente saia a roda despois da cadencia da cantiga. E seguidamente este tipo de corte, para avisar a xente que está a bailar, que estaba na roda, vólvete a esa liña recta, por parellas, que imos botar o seguinte punto. Imos aló. Teríamos que facer exactamente a mesma teoría que tiñamos hasta ahora. Sabedes que fallamos no último vídeo, que había un golpe de centro con contestación. Nesta non vai haber. Nesto que facemos é un golpe no centro, pum, deberín, pum, pum. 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 Como observades, cada golpe que damos no centro do noso instrumento non leva acompañamento de esquerda. Só o que vai na arista superior. De cando en vez Maruja mételle un pequeno adorniño nese silencio que temos de negra despois de facer 1, 2, 3, ese tempo número terceiro, ás veces mete como unha pequena, un toque, como se só fose quen de utilizar o seu tacto co pandeiro un poquinho hacia arriba, un poquinho hacia a arista superior. Non casi sin querer golpear, pero sí se toca. Continuamos coas aulas telemáticas de atrás, agardando esteades aproveitando moito. Ensaiade, por favor.